Se unha festa nos gusta aos galegos, esa é o entroido. O entroido, o gran festín carnal que nos prepara para a Coresma. A prohibición da que foi obxecto durante a dictadura non logrou rematar cos ritos máis antigos no corazón de Galicia. Na costa, sin embargo, apenas quedaron mostras. Do Barbanza pode asistirse aínda ao enterro do oso en Abanqueiro ou a queima do Felipiño en Ribeira. Un século despois de ter desaparecido, a Asociación Petronilo vai rescatar do esquecemento o Xoves de Abadesas, un vía crucis polas tabernas boirenses onde moreas de personas disfrazadas de religiosas e de ansiosos amantes recordarán o cadro histórico que un día comporían as doncelas enclaustradas na Abadía de San Enrique e os desacougados pretendentes que aspiraban a burlar a custodia da nai superiora. O entroido en Boiro, nesta zona, pois pasou de ser algo, unha festa, a ser pois nada, un día además puramente comercial, un día que a xente pois como xa falamos moitas veces, pois ponse unha careta e dá un paseo por aí para tomar unha copa e acabouse, pero perdeu todo o contido que tiña desde aí polo menos 20 anos ou incluso un pouco máis para atrás, porque nós cando salíamos de pequenos salíamos pois xa desde o primeiro día, primeiro de choqueiros polas casas. O segundo día pois iba con meus pais, con meus tíos. Era unha tradición que se aguantou máis no rural. Pero cando chegamos ás casas, era chamar, recibíanche, poñíanche un pouco de viño quente, unhas filloas, uns petronilos, o que tuvaran. E o xogo consistía en adivinar quen era quen. Nestes tempos máis que nunca, nun tempo como este, donde non hai recursos para soster o espectacular, o gran espectáculo, as cousas que necesitan moitos cartos, o sociocultural, o traballo de base, os antroidos tradicionais, as festas populares, eu creo que cando van a ter máis presencia no sentido de que o non existir o outro, o que ven de unha boa situación económica, vai a subsistir o que sempre foi o movimento social ao redor da cultura, as actividades que poda xurdir da propia cidadanía, os movimentos de base, a cultura, a sociocultura. Estábamos aquí reunidos non, estábamos pues, tomando as nosas copiñas, co bar cerrado, falando de aquí, falando de alá, do que iban a ser estes carnavais, de que íbamos a ir disfrazados, pues, bueno, o que comentaba, que estábamos nese grupiño, parte dele estábamos a Asociación de Petronilo. Entonces, bueno, eu contei un pouquinho a historia que contaba meu tío, que contara seu bisabó, seu meu tatarabó, de que salían cos carros, os xoves das abadesas, que chamaban xoves de carnavais, que obra. E iban de bar en bar a degustar as tapiñas que tiñan preparadas, tomar as copiñas de viño, tiñan unha ruta, bueno, que chegaba unha ruta bastante completa, empezaban pola mañá, acababan pola noite, sabe Dios, algún se acababa, tan siquera. Pero bueno, decidimos recuperar. Por que non? Si total en que os carnavais aquí, pois non hai nada. Eu levo aquí desde o 96, pero son de Xinzo. Cando coñecín esta asociación, interesoume moito o enfoque que lle daban á investigación sobre as tradicións locais. Primeiro, enterámonos de que facía anos xa de que se celebraba no Entroido o Vía Crucis de Abadesas, que era un Vía Crucis de taberna, realmente. Diz que conmemoraba unha época en que os rapazotos do lugar iban ver as armozas que estaban internas na abadía de San Enrique. Non todas as mozas, vaya, as mulleres máis, bueno, que pechaban as buenas mozas, as que tiveran derlices ou que os iban ter. Co descaro propio das festas do Entroido, o xoves, véspera da festividade local, os mozos vestíanse de monxas e ían nos carros de taberna en taberna mentras as mulleres montaban os bois e custodiaban os carros, intentando meterlle man ás abadesas, que ian laiando encima do carro, non? En fin, que antes de entrar na prohibición da carne, facían unha festa da carne, non?
todos os rituais entroidos son moi interesantes, non só desde o punto de vista etnográfico, senón tamén histórico, pois describen contextos socioculturais dos que pouca máis información se ten, agás os traxes, a etnografía e os cantos propios de cada lugar. O caso dos xoves de Abadesas é moi interesante e destaca pola súa singularidade na rexión do Barbanza. Fixemos unha investigación exhaustiva no arquivo da Catedral de Santiago de Compostela. E, en concreto, pois tiramos de textos como o Cronicón Croniconimbricense, transcrito por Enrique Flórez, e, bueno, e moitos outros textos, incluindo pois moitos de Jerónimo Zurita, que, como sabemos, é o autor dos Anales da Corona de Aragón do século XVI. Hoxe en día podemos concluir con total seguridade que na parroquia de Castro houbo unha abadía e que nela estaban enclaustradas mulleres solteiras e mozas que os pais querían afastar de todo pecado. Agora ben, unha vez ao ano, un día ao ano, na véspera do entroido, facíase a vista gorda e permitíase que estas mulleres saísen da abadía e se atopasen cos seus namorados, cos seus amantes fiéis. A abadía, que xa estaba construída no século XV, estaba destinada a manter cautiva a señora de Morandeira para o goce persoal do príncipe Felipe o Fermoso, que por entón veraneaba nestas terras e en concreto paraba na Torre de Goiáns, hoxe pazo do mesmo nome. Si, sí, unha destas lendas conta que Felipe o Fermoso, xenro da raíña Isabela Católica, pasou longas tempadas de lecer neste pazo, que fora entregado momentaneamente á raíña como tributo polos nobles da época. Pois ben, o príncipe, canso dos días tristes e fríos de Flandes, cando chegou a este lugar quedou completamente engaiolado dele, ata tal punto que el mesmo comparou co paraíso. A lenda dice que a linaxe dos Mariños naceu do ventre dunha serea, e dice que unha mujer nacida de las aguas, de fermoso rostro, e que un hidalgo deste reino la hubo, e que la dama, despois de perdidas las escamas que como peixe traía, houbo della generación. Conta José Manuel Vázquez Lijón este magnífico libro publicado recentemente sobre o Pazo de Goiáns. O pazo e a torre ofrecían numerosos agochos para poder gozar do amor. Nos recunchos máis afastados das dependencias, a sombra dos piñeiros e dos carballos e das obreiras majestuosas que medraban a ribeira, ou tamén, aproveitándose do embarcadoiro privado, que favorecía as fuxidas prohibidas cara aos lombos areosos da Praia de Barraña ou ata a Illa de Sálvora, ancorada no corazón da Illa de Arousa, que naquel tempo pertenecía ao Morgado de Goiáns. Pois ben, diz que o príncipe ficou enamorado dunha tal Camila de Morandeira, descendente dun dos señores de Goiáns, que fora defenestrado. O caso é que a familia non consintiu que esta dama fose concubina do príncipe, e este ordeou que a enclaustraran na abadía de San Enrique. Pois a min esta historia de abadesas chegueme de rebote de outra historia sobre a santa compaña no Barbanza que me contou Xosé Agrelo, que era un profesor, dramaturgo, actor, un gran tipo que tiño coincidido moitas veces no entroido de Esteiro, no Porquín de Lariño. Contaba Agrelo que a santa compaña no Barbanza é bastante particular, porque as ánimas van disfrazadas de monxas, de abadesas, de religiosas, que despois de deambular polo Barbanza, a caída da noite, entraban nunha abadía que diz que había ali cerca de Boiro. E Agrelo, tirando do fío, descubriu que aquelas ánimas non eran ni monxas, ni abadesas, sino que eran os amantes das que estaban dentro da abadía. A maioría delas tampouco eran monxas de vocación, estaban ali por obligación. E cando eles entraban, producíase a auténtica santa compaña. E se non, que venga Dios en ella. Non sei se esta historia dará pé a un guión dunha película, que é o que buscaba Grelo, pero a mí me parece un gran argumento para o entroido. Ten todos os ingredientes. Disfraz, nocturnidad, asalto, carnalidad, no dejar de disfrazarse, ¿no?
Cando dis que este tema? Xoves, xoves de Abadesas. Hoste, ti xa te disfrazaste? Ai, mira. Pois pues recordo que nos deixaron os nosos avós, tatarabós, toda esta xente que disfrutaba deste día de festa, que lle daba vida nesa época aos xoves das Abadesas, pois bueno, un boquiño por eles e máis polos intereses propios que temos agora, pois vamos a recuperar. En principio vamos a salir daqui da abadía, pasando polos bares do Core, aos Fornos, o de Maños, indonos para o Miramar, pasando pola bodega, e meternos depois no vídeo de Boiro para acabar na Pousada das Ánimas. Intentar meter tamén algún local da calle peatonal de Boiro, bueno, pues, para que a xente vexa o que hai e que pouco a pouco se vayan animando. A ver, si tan boa cabida para o ano, pois será o doble de mellor. Perdón, de novicia.